Bueno, hoxe no espazo de Marcus, no espazo de tecnoloxía, imos coñecer a idea que tiveron un par de amigos galegos que decidiron centrarse en videoxogos feitos en Galicia ou feitos en galego. Mais ben é falar de videoxogos en xeral, pero escribindo en videoxogos escribindo en galego. Claro, que senón estaríamos máis limitados se foran videoxogos galegos. Sí, porque hai 2 ou 3 anos que terían un problema. Terían pouco traballo, sería unha boa idea porque se cobraran por iso estaría moi ben. Pois son as 5:12 minutos, como dicimos, retomamos o programa habitual, como dicía antes Ricardo, moi pendentes, iso sí, todo o tempo, de calquera novidade que nos poida vir dende o Vaticano. Este tema que nos avanzaba xa Marcus, en realidade ten un nome, unha web que ten un nome, chamase Memoria Pixelada. Contanos cando escoitaches ti falar por primeira vez de Memoria Pixelada, Marcus? Escoitei falar por primeira vez este proxecto cando estaba nacendo, o seu responsable que teño aquí sentado o meu carón, pois digamos que pedía un pouco de consello. Entón, teño unha manciña aí a darlle un pequeno lavado de cara aí o proxecto. É o padriño, digamos. Un deles, porque creo que teñen varios padriños. Sí, hai moita xente que contribúe. Porque hai unha cousa que pasa con estes proxectos. É cando se mestura o que é a creación de contidos cos gustos e aficións que ten alguén. Entón aparecen voluntarios por todas partes e a xente quere manifestarse, quere compartir, e ademais aproveitan o feito de que en galego sobre videoxogos non escribía ninguén, e había un baleiro, había que enchelo. E aí temos a Juan Salgado que se animou a entrar. A ver, Juan, hola, Juan Salgado, moi boas tardes. Boas tardes. Imos saudar tamén o teu compañeiro Xende Bermúdez. Hola, Xende. Hola, boa tarde. Moi boas tardes. Entón, como foi? A ver, como foi que acudistes a Marcus? Eu fui nos inicios na páxina, eu nin idea de internet. Idea de internet? Pouquiña cousa, son unhas nocións básicas completamente. E coincidín o mellor por azar con a páxina de Marcus. E dixen, mandei un correo así como con pouco ruido e non só me respondeu, senón que me axudou e creoume prácticamente a primeira versión da páxina foi gracias a Marcus, que lle agradezo moitísimo porque gracias a él impulsou a páxina. Ti dixeches, Juan, a primeira páxina porque agora xa tedes unha versión máis avanzada, non? A cousa foi evolucionando. Xa 3 veces rediseñamos a páxina. A Melgueceta foi a segunda versión e ahora Net, que é outro dos colaboradores de Memoria Pixelada, pois fixo o 3.0, que estamos avanzando un pouquiño. E ademais non só medades, non é que ter máis colaboradores, ter máis contidos, sino que incluso estades asociados con outros blogs para facer comunidade, non? Nos xuntámonos non sei se ti queres comentar algo. Xente, podes comentar algo tamén, Podes aclarar sobre os precedentes que estás máis posto. No, porque eu sempre me gusta colaborar con outras páxinas a máis en galego, etcétera. Non só ti. Depois coincidimos só que non é a páxina en galego, pero Marcos da Costa, que é un rapaz que tamén coñecín, axudou moitísimo, sobre todo nos temas de dominios, etcétera. Dina Hosting, que nos está ofrecendo o seu aloxamento, agradecerles infinitamente o seu traballo. Non sei, pouco máis. Contadenos, Juan e Xende, como é que se vos ocorre, sobre todo, pois, o que dicías ao principio, vos non tedes moita idea de internet, nun principio. Bueno, hai xente na páxina que controla moitísimo. Vale, pero, sen embargo, tedes claro que queredes facer unha páxina que fale de videoxogos. De videoxogos si teríades idea, non? Polo que vexo. Sí, algo de aí controlabades, non? O meu tempo hai que empregalo en algo. Algo máis que idea, podía decir experiencia, non? Máis que, exactamente, experiencia. Tamén polo azar, o ao final redirixe todo. Dende pequeniño eu, polo menos, consigo agasañaron unha NES estas. Unha NES que traducídeme. Se chamase Nintendo en España. Eso non sei como chaman en Estados Unidos. Sí, a Nintendo Entertainment System. Un nombre así, un pouco. Pois, despois deso, dixen, por que me sinto ben xogando a videoxogos? Depois chegaron as miñas irmás a Game Boy e xa, desde aí xa non eu sinto xa non me din separado deste mundinho. Agora, cantas videoconsolas tes agora? Eu agora podo presumir que teño bastantes. Menos a Wii U, penso que o resto debo estar na miña despois. Todas? Sí. E utilízalas todas? Algunhas máis que outras. Se comentas o da Game Boy, aí vai a curiosidade. O sea, ti cando tiñas problemas para dormir, en vez de contar ovellas, contabas pezas do Tetris. Hai moito teño soñado con eso porque... Eu teño soñado co Tetris, isto son bromas. Porque iso parece unha broma, pero depois de xogar moito tempo ao Tetris, depois pechabas os ollos e vías pezas. E ti mesmo ibas encadrando as pezas na tua memoria. Visto que conta Juan, é certo. Ti cando era febre do Tetris, hai anos,
pois ti o mellor cada oco que vías dicías, pois aquí cabe unha ficha azul ou aquí unha vermella, claro, todo era no teu cerebro ibas encaixando todas as peciñas. Sí, era así. Mira que tivo o Tetris nunha época determinada febre. Non sei se houve algún outro xogo que poidéramos equiparar a que conseguiu tamén un impacto similar noutra época. Cal diríades? Mario Bros. Space Invaders. De feito hai unha anécdota con Space Invaders que cando saiu no Xapón provocou unha crise bancaria porque deixou esgotadas as monedas de 25 yen. Eu lembro de xogar aquelo, ir a xogar a maquinilla e mesmo se recuperan algunhas aplicacións de hoxe en día recuperan, non? Unha vez que eu pillei así de estos que te mandan unha para ver se te enganchan, non? Depois tens que mercar, non? Que pagar, claro, se que seguir xogando. Que te xogando, cando se acabou, onde está a tarxeta? Non, queda. Agora comento das aplicacións móviles, a ver, non vedes que, sí, todas as consolas que fuchedes tendo, non crees que está acabándose o fin de ciclo e que dentro de pouco vai deixar de haber consolas de videoxogos? Que dis, Marcos? Os xogos van a estar na nube, o sea, vas poder xogar directamente no televisor, vas xogar no móvil. Vai a última consola, a de Valve. A consola utilizará Steam como servizo de xogos en nube, poderás descargar directamente e xogalos sin necesidade de que... O sea, de poder coleccionar consolas vellas como fai moita xente. Non, realmente o que se acabaría nese caso sería o hardware. A ver, o sistema de xeneración de consola, pero bueno, non deixa de ter hardware. Realmente a máquina de Valve ten igualmente un hardware e precisa igualmente uns requisitos técnicos, senón non podes poñer en práctica a televisión, non ten o hardware necesario para facer... Bueno, con servizos como está metendo agora o que vai meter a PlayStation 4, que vai reproducir xogos en remoto e que están tirando todo moito polo digital. A ver, pero a min traducídeme, estás dicindo, Marcus, que poden desaparecer as videoconsolas, pero non son lugar entón en que xogas? O sea, podría xogar na tele directamente, ou no móvil, ou no tablet, pero o xogo estaría funcionando nos ordenadores da casa que fai o xogo, que ti pagarías unha suscripción ou o que fose. Por o xogo non mercarías o xogo en sí, senón que estarías pagando a suscripción. Como cando íbamos as maquinitas e metíamos as moedas. A mí dame medo eso, a ver, un pouco. Pero que tamén, a ver, aquí esta cousa de que a industria do videoxogo é moito máis diversa normalmente do que se plantexa de ligar aos grandes medios de comunicación, e dicir, hai moito máis, hai moita xente que xoga, pero hai moita xente que xoga de moitas formas distintas. Por exemplo, Juan ten unha forma de xogar, eu teño outra, e todos, incluso os que estamos colaborando, traballando en unha empresa, somos xogadores de perfis moi diferentes, que eso é o que fai que podamos cubrir un espectro bastante amplo. Entón, por exemplo, o xogador de rol tradicional, o xogador que leva o mellor xogando pois eso, 25 anos a xogos de rol no ordenador e que non se moveu dai, todo isto salle un pouco a chino, ainda que leva 25 anos como xogador, pero todo isto salle a chino, porque falaslle de xogos en Android e di eso que é, sabes? Realmente hai moitísimos perfis de xogadores. A Wii demostrounos que ademais había un espectro de idades inimaginable, por encima dos 50, 60 anos, que eran potenciais consumidores de xogos, claro, que dun perfil moi diferente. Antes falamos dos inicios de Memoria Pixelada, hoxe cantas persoas traballades na web? Ahora actualmente estamos entre 7 e 8, porque hai uns colaboradores que están externos, introducíndose aí, que estamos aí entre 7 e 8, máis ou menos. En que consiste? Probades xogos e comentades, ides dando noticias de novidades? Máis ou menos é unha opinión personal nosa do que nos parece o mundo dos videoxogos. Os xogos que conseguimos xogar, analizámonos, obviamente, non son tantos como queríamos porque son bastante caros, entonces temos que ir pouquiño a pouco. Claro, porque hai que quizás desbotar ese mito que creen algúns que plan de ti montas unha página de videoxogos e as casas non che mandan os xogos a casa de balde. Si, mandan os mostras de videoxogos, non? A nós non nos mandan nada. Tedes que mercalos vos. Claro, eso é todo por vontade propia. De feito, eu mandei un correo a Nintendo de aquí, ni nada, nin contestaron. Non creo nin que o abriran, non. Non creo nin que o abriran. De feito, mandei yo como cando yo mandei a Marcos por primeira vez. Vou mandar. Pero los de Nintendo non son tan amables como a Marcus. Pero bueno, os de Nintendo con nós teñen soportado ben. Sí, teñen soportado ben, que aquí teñen regalado cousas. O que pasa é que non se fala directamente con Nintendo, senón que se fala coa xente que se dedica a esas cousas, que é o detalle que pasa moitas veces coas compañías. Teñen empresas intermedias que son as que levan a comunicación, é difícil a veces saber quen son os que a quen dirixirte, non? Para pedir isto. Non son moi transparentes, iso hai que admitirlo. Hoxe en día que, bueno, vos estades o tanto de todos os videoxogos, supoño que a xente que é máis seguidora de Memoria Pixelada, pois é xente como a vos, que lle gustan moitos videoxogos, que vai controlando, non? Pero unha persoa que se inicia ou que ten unha idea non moi clara e que di, bueno, pois quero saber que hai no mercado, que me gustaría, tamén pode atopar aí a súa resposta. Eu penso que sí. A ver, nós o que intentamos é cubrir un espectro
polo menos eu pola miña parte o que intento é aportar ali onde penso que máis podo facelo, e penso que os demais van na mesma liña, co cal complementamos un mosaico de opinións bastante diversas que vai ofrecer sempre algo distinto. Todos temos un perfil de xogador diferente, non só os que compoñemos Memoria Pixelada, sino todos os que xogan. Entón, nese sentido, bueno, dase a circunstancia de que o primeiro que ten que descubrir sempre un xogador é que lle gusta. Nos o que vamos a poñer aí dentro do noso tabuleiro, por así dicir, son todas as ofertas que hai, é dicir, os diferentes xéneros, as diferentes formas que ten de plantexalo cada compañía. Logo é o xogador o que ten que escoller cal é o seu camiño. É imposible que te gusten todos os xogos, de feito eu diría que a maioría non nos gustan nen a metade, esa é Por a exemplo, a ti realidad. xente, que tipo de xogos che gustan? A min o rol, fundamentalmente, o xogo de rol e o xogo de estrategia. E a ti, Juan? Totalmente o contrario. A ver, a ti cal che gustan? Aquí estamos. A min son máis de xogos de acción, os FPS, shooters, e plataformas tamén. Non vou deixar a Mario a un lado, eu nací con Mario, os plataformas encantame tamén. Os xogos de rol teño xogado a bastantes, non tanto como a ti, en absoluto. Non lle acabo de pillar ese puntiño que todos os xogos de rol me din que ten. Non lle acabo de... Bueno, tenche que gustar, claro, ten que ser así. Antes dicía Marcos que pode cambiar o xeito de mercar videoxogos nun futuro, non? Bueno, de feito xa cambiou para moitos. Sí. Estánse vendendo Bueno, xa os que se venden nas aplicacións, máis claro. xogos para móviles que para consolas portátiles. Home, que tamén comparame prezos, non? Un xogo para unha non, consola... xa facturan máis, perdoa. Facturan... Non é número, é por carta, o sea, cobrando menos, facturan vendendo máis. A 80 céntimos un xogo, siguen facturando máis os de 80 céntimos que os de 30 e 40 que venden para portátiles. Bueno, 30 e 40 no mellor dos casos, creo eu, non? Porque son caros os xogos. Sí, bueno, portables. ponse conseguir moi baratos, hai que saber. Pero como queiras, Juan e xente, como queiras o que acaba de sair. Non falo, simplemente que hai detalles de que hai cosas como de importalos de Reino Unido, por exemplo, que fan moitos xogadores. O xogo último de Tomb Raider, comprado aquí nunha tenda, custa 56 euros, creo que. Comprado en Reino Unido, 36. E vale o da consola de Reino Unido para aquí? En español e incluye os gastos de envío. O sea, hai xente que movéndose pode atopar ofertas moi boas. O que pasa é que tamén hai xente que se ten que aprender a mover, a topar os sitios onde pode mirar, porque se che ven en inglés igual non che vale. Entón, tens que saber que xogos podes mercar de importación e cales non. Claro. No, ao revés tamén, hai que mercar en inglés precisamente para eludir as doblaxes. Sí, un poquinho de todo. E a máis de que cambien a forma de acceder aos videoxogos e que xa un repertorio tan amplo de xogadores e de formas de xogar en contidos que nos espera daqui en diante. Tamén se están esforzando por introducir propostas diferentes e fantasías distintas. É que é un tema moi importante, porque realmente, a ver, agora vense de presentar, por exemplo, PlayStation 4. Ben, Sony conseguiu acaparar boa parte da atención dos medios, foi o anuncio máis visto de calquera compañía e de calquera tipo de produto durante febreiro en YouTube. Iso quere dicir que a atención, os focos están aí. Pero que foi o que se presentou? Bueno, pois é que non se pode falar dun único camiño. Eso é o máis bonito. O sea, efectivamente, as plataformas móviles son as que están facturando máis. Por que? Pola súa proximidade, pero tamén pola súa simpleza. Poden chegar a calquer tipo de usuario, poder xogar en calquera circunstancia. Lóxicamente non vas a xogar a un xogo de rol de 200 horas no bus. Sería inimaginable. Sí. Pero, efectivamente, podelo facer no caso de un xogo simple, sinxelo, instintivo. Pero eso non significa que desapareza o xogo de profundidade narrativa. Hai xente que está explorando, crear historias con a mesma complexidade do que pode facer o cine, ou maior incluso, pola posibilidade de estenderse moitísimo máis no tema do guión, e facelo ademais valéndose da interactividade que aporta o medio. Entón, aí temos, por exemplo, a Quantic Dream, os creadores de Heavy Rain, de Fahrenheit e próximamente Beyond Two Souls, que vai a ser na mesma liña, é dicir, crear unha película interactiva. Cal será o xogo do Nadal, deste Nadal? Que sempre hai un xogo do Nadal. Bueno, ainda queda moito, non? Iso é como preguntar cal foi o xogo do ano pasado. Podemos despegar. Son sempre os mesmos. Sempre son os mesmos. Hai un par de sagas que acaparan as vendas de Nadal. Despois sempre hai un dos... Está Call of Duty, que eses van sacar a Call of Duty. E o FIFA en España tamén. O FIFA vai arrasar tamén. Eses son os de sempre. Sempre son os mesmos, pero es... É unha garantía, non? Claro. Bueno, pois para os amantes dos videoxogos, que saiban que existe esta web feita por galegos en galego, Memoria Pixelada, na que poden estar ao tanto de todas as novidades, opinións, etcétera, dos videoxogos. Juan e Xende, moitísimas grazas. Gracias a vos. Ti, Marcos, non marches, que temos un par de cousiñas tecnolóxicas que comentar. Serán un minuto despois dunha pausa.